El alcalde de Barbadás, José Carlos Valcárcel, respondió hoy en rueda de prensa a Álvaro Vila sobre el motivo de la suspensión del obradoiro de empleo que realizaban en conjunto los concellos de Barbadás, Tabodela y Toén. Concretamente, Valcárcel acusa al gobierno socialista de Álvaro Vila de no presentar los presupuestos de su concello en tiempo y forma, lo que ha llevado a la pérdida de la subvención. A plataforma de rendición de contas é o único medio pola que se pode rendir esa conta, que foi presentado o 27 de febreiro, e que, polo tanto, non cabe ningún tipo de recurso, e que o que don Álvaro Vila evidentemente non pode acreditar a veracidade dos seus feitos. O que el di tamén de que eu estou difamando, eu aquí non vou a difamar a ninguén, nin vou a pôr en entredito a ninguén, pero o que sí que é certo é que os documentos de Tabodela, que nos achega a Tabodela, sempre están asinados polo alcalde. E, aparte deso, non figura en ningún lugar o seu DNI. Os documentos que aporta Barbadás incluso teñen a confirmación do secretario do Concello, e o que quero resaltar tamén é o feito de que no documento que supostamente pretende justificar a rendición de contas do Concello de Tabodela, pois non ten a documentación completa. Non ten hora de rexistro, non ten día de rexistro, non indica quen a presenta e, polo tanto, non é fiable. El Concello de Tabodela debía presentar ante el Consello de Contas la rendición de cuentas antes del 26 de diciembre, momento en el que finalizaba el plazo para poder acceder a una subvención de 465.000 euros por parte del Ejecutivo gallego para celebrar un taller de empleo en los 3 municipios ourensanos. Sobre las acusaciones vertidas por Vila, el alcalde de Barbadás aseguró lo siguiente. Non sei onde pretende chegar, desde logo, cando di incluso que valora a posibilidade de levar adiante accións legais, eu pregúntome se pretende denunciar ao Consello de Contas, porque a ver a quen vai a denunciar, cando a documentación que acredita todo isto pódese verificar, a dación de contas diante do Consello de Contas tamén se pode verificar. Entón, pregúntome eu a onde quer ir. A pregunta é boa, pero eu non a podo responder, teria que respondela ao señor Álvaro Vila.